Arranca a Reconquista! E hoxe, desde aquí, 2000 nenas e nenos en esta Reconquistiña estades a conquistar a liberdade de Vigo! E os vigueses expulsaron aos franceses e agora estamos celebrando que os vigueses conseguiron que expulsar os franceses. Vigo fue la primera ciudad en echarnos. Cogieron armas del campo y los echaron por la puerta de Gamboa. La fiesta mola mucho. Decían que iban a hacer 4 grados y no. Lo dijo mi madre, llevo una camiseta térmica, hace calor. Moi ben, moi divertido. É a miña primeira vez que veño a Reconquista como cole e moi guai, moi entretenido. Éramos un montón de coles, moito ruido, pero sabíamos as cancións e berramos con todas as nosas forzas. O Casco Vello ofrece traxes de franceses para que non todas as familias teñan que mercar ou conseguir un traxe de vigués. E a nosa sorpresa foi que vamos de soldados napoleónicos. E a verdade é que os rapaces con moita ilusión. E aquí estamos. Nós con ilusión, a verdade é que a primeira vez que nos estrenamos temos a parte a sorte de que o tempo nos acompaña e a verdade é que pensamos que os nenos están a disfrutar moito. Temos que cumprir con o noso papel. De feito, agora estamos repoñendo enerxías e estamos preparando xa a estrategia para tratar de atacar os vigueses. A ver que sai aquí. Mirámonos un pouco con inferioridade, pero bueno, faremos o que podamos. De feito, a primeira hora, cando chegamos que xa viñan todos disfrazados, había como pique entre os franceses e os vigueses e andaban a correr pola clase fuera franceses, é guai, si, pasan moi ben, eles disfrutan moito, ponse en contexto sempre. Eu son viguesa, non son francesa. Así fue la historia.